Levan toda a vida defendendo os dereitos dos demais e consideran que xa é hora de loitar polas súas condicións. A avogacía maniféstase nas diferentes sedes xudiciais no Día da Xustiza Gratuita para reclamar mellores condicións laborais. Unha legislación básica respecto a unha eficiencia procesal que ven a ser que podamos ter dereito de vacacións, dereito de desconexión digital, que podamos conciliar a vida personal e familiar, cousas absolutamente básicas. Por outro lado, no que é a quenda do oficio, estamos reclamando que se defendan os dereitos dos abogados de oficio, dereito tamén de descanso, dereito a unha retribución xusta, dereito a non estar aquí ao mellor 12 horas ou 14 horas, sen horarios, sen retribución, sen estar dados de alta na Seguridade Social. O sea, cousas absolutamente básicas. Precisamente no caso da abogacía de oficio, esas condicións laborais son aínda máis precarias. Non pode ser é que haxa actuacións que duran 10 horas, por exemplo, e que se cobren 20 euros por elas, que teñamos que ir desplazados a outros xulgados e non se paguen os desplazamentos. Por exemplo, que estemos de garda 24 horas e non se nos pague por estar en garda, que xa non é pagar, o sea, que non estemos nin dados de alta na Seguridade Social. A alta na Seguridade Social é a súa reclamación máis importante. Moitos abogados comezaron a súa carreira profesional estando obrigados a estar na mutualidade da abogacía ou en altermutua. Son abogados que a día de hoxe non teñen dereito, non teñen recoñecida unha prestación. Cobrarán unhas cantidades se que as chegan a cobrar, pero non están garantizadas esas cantidades, que además son moi inferiores á pensión mínima de xubilación. A solución ás súas reclamacións poden pasar por unha proposición non de lei levada ao Parlamento polo BNG. E parece que o Parlamento de Galicia vai aprobar por unanimidade unha proposición non de lei precisamente recollendo isto que estamos reclamando aquí. O Parlamento de Andalucía xa o fixo, esperemos que Galicia recolla o guante. Os abogados agardarán que a proposta saia adiante e darán marxe aos políticos para que recollan todo isto nas leis. Do contrario, valorarán as súas opcións para continuar reclamando os seus dereitos.